Sí. Señora conselleira, non lle chamei vaga. Non lle chamei vaga. É que a definición de traballo en física é a enerxía que hai que aplicar para que haxa desplazamento. Se non hai desplazamento, iso é esforzo, pero non é traballo. Por tanto, a mí non me preocupa se vostede se levanta a 6 da mañan e está facendo esforzo durante todo o día. O que sei eu é que iso traducido a un desplazamento, que quere dicir a medidas efectivas para solucionar os problemas, eu non os vexo e creo que non os ve ninguén, e a iso me refiro. Eu, como é vostede personalmente, sempre lle repito que non é nada persoal, a mí non me importa, simplemente que vostede os resultados do seu esforzo non se ven e, polo tanto, iso non é traballo. Saímos máis preocupados que antes da comparecencia, señora conselleira. Mire, vostede veu a comparecer e, en teoría, era o momento onde tiña que dar solucións concretas a unha situación límite ou de emerxencia, chámelle como queira. E vostede, o único que repetiu son unha retaída de subvencións ordinarias, que só faltaría que non houbera, porque iso é unha política europea que se traslada a Galicia de xeito ordinario. E a única solución que ten que ver cos seus deberes e non cos que lle encarga aos gandeiros é unha política de dar 7 millóns de euros de circulante e aprazar o pago das amortizacións dos préstamos e dos intereses durante 2 anos. Esas son as únicas solucións que deu vostede. Mire, está moi ben os 7 millóns de euros para circulante, pero iso xa lo dixemos nos 3 meses antes de que empezaran o sistema de cotas. Iso era unha das partes que nos decíamos que tiña que estar nun plan estratégico que prevese os diferentes escenarios que se podían dar ao final do sistema de cotas, que o sabía calquera. Ao final do sistema de cotas se sabía que iban a baixar. Nos non estamos a favor da liberalización, non estamos. Pero sabíamos que ao final do sistema de cotas podía haber unha tendencia a baixa dos precios, unha maior volatilidade, para os momentos onde baixan os precios, como está pasando agora, hai que ter políticas de financiación para que aguanten esas épocas determinados gandeiros. Eso xa tiñan que ter previsto e non poñerse a traballar agora nesto. E o aplazamento do pago, eso pode ser, bueno, pois, un alivio momentáneo, pero non é ninguna solución ao problema. A solución ao problema e o resto do plan estratégico que tiña que ter posto en marcha significa, evidentemente, algo parecido ao que se fixo en Francia. Que ter capacidade para sentar a todos os eslabóns da cadea e poñelos de acordo para que poidan sobrevivir os gandeiros que traballan e que sobrevivan a base de percibir uns precios xustos polos seus produtos. Porque, mire, as leis da competencia, as autoridades da competencia, primeiro, vostedes non teñen capacidade para incidir ou para influenciar nas leis de competencia unhas autoridades da competencia. E que vostedes, acaso, fixeron algo contra como se está funcionando as autoridades da competencia ou como son as leis da competencia. Porque eu lle digo, as leis e as autoridades da competencia que permiten os abusos que se están producindo da distribución e da industria sobre os gandeiros e que, por outra parte, é incapaz de garantir un precio de mercado para os gandeiros, non me valen. Hai que cambiar, así, polo menos intentada. Eu non sei se vostedes terán capacidade, pero eu non me valen. Se, por un lado, a distribución está continuamente utilizando o leite como produto de reclamo e vendendo a perdas, e neste país, en Galicia, non se lle puxo nin un euro de sanción a distribución, e, por outra banda, sabemos, e vostedes saben, que a industria está facendo prácticas de abuso diariamente sobre os gandeiros, e non pasa nada. Aquí ou fallan as leis ou fallan as autoridades da competencia. Pero algo falla, e vostedes que están facendo? É o que tiña que vir aquí a decir. Que están facendo vostedes? E no plan estratégico tamén tiñan que ter feito que recursos van a movilizar para poder movilizar terra para que as explotacións dependan menos da compra de insumos e que dependan menos da volatilidade dos insumos no mercado. Nada de iso dixo, señora conselleira. Nada de iso dixo. E a prova de que vostedes nada de iso teñen preparado é que tuveron que recurrir a desviar a atención con tempos pasados, gobernos anteriores. Máis da mitad de... Eu me quedé sorprendido de que rematara nese momento a súa intervención, porque pensei que iba a decir algo máis. Pero vostede falou do goberno bipartito, de Zapatero, pero vostede das súas medidas moi pouco falou. Entende? Despois, vostedes como Partido Popular de Galicia non poden falar de herencias recibidas. Aquí os únicos anos que non houve goberno do Partido Popular foron 6. E vostede quere facer responsables eses 6 anos do que non se fixo no resto dos 30.
Non os tome o pelo. Vostedes tuveron tempo suficiente para implantar un modelo de rural e un modelo do sector lácteo. E é o que temos. É polo que vostedes apostaron. Un rural embellecido, un rural cun abandono evidente, un rural sin expectativas de futuro. Ese é o que vostedes deixaron. Por tanto, a ver si na última intervención nos permite sair máis optimistas aquí, a ver si ten alguna medida máis que non sexa esos 7 millóns para circulante e eses 51 millóns de euros que se aprazan, é decir, que non se lles cobran os gandeiros en 2 anos, que foi as únicas 2 medidas que vostede veu aquí a decir. O resto das subvencións que derivan do programa de desenvolvemento rural xa non as sabemos, e só faltaría que non houbera. Se veñen 1000 millóns de euros para 6 anos, só faltaría que non houbera ni siquiera liñas de subvencións. Nada máis e moitas gracias. Gracias.